Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Teatro! Que día tan longo. Non acontece nada e estou aborrecida. E se xogamos a algo? Xa, pero a que che apetece xogar? Hai xa moito tempo representamos na escola unha obra de teatro e pasámolo todos estupendamente. Que idea máis boa! Cada quen que interprete un papel. O complicado é decidir que obra facemos. E se facemos a dos 3 porquiños? Total, eu porquiña xa son. Paréceme boa escolla. Como eu son un can, podo facer de lobo. Rita e Milo que sexan os outros porquiños. Pero, que facemos con Mumu e Talalo? A Mumu podémola poñer de narradora da historia. E o Talalo... Xa sei, que bote unha man na montaxe. Paréceme estupendo. Ben, aquí imos preparando a cousa. Ben, queridos amigos, vou vos contar o mellor conto que oístes en toda a vosa vida. Titúlase O lobo Alfred e os 3 porquiños. Había unha vez 3 porquiños que vivían na aldea. Os 3 eran moi diferentes entre eles. E había tamén un lobo feroz que non lle estaba paraxe. Por iso decidiron construir cada en súa casa para se refuxiaren. Rita era moi alta e amarela e non lle chistaba traballar, así que decidiu facer unha cabana de palla para rematar logo e ir brincar. O que Rita non sabía é que o lobo estaba para darlle o maior susto de toda a súa vida. Por outra banda estaba Milo. Como Milo é moi traballador e ten xeito para a carpintería, puxos a construir unha casa de madeira. Estaba tan convencido de que a súa casa sería resistente que nin lle pasou pola cabeza que lle fose suceder nada malo. El era moi bo especialista en casas de madeira, pero no fondo o que máis lle interesaba era rematar logo para ir brincar con Rita. Por último, imos falar de Olga, a porquiña máis guapa e traballadora que xamais se coñeceu no val. Olga puxos a facer unha casa de pedra e ladrillo. Era unha casa sólida e moi resistente, por iso se tivo que esforzar moito para facela. Eu xa rematei a miña casa e teñoche que dicir que a miña casa é tan boa como a túa de madeira. Que gana de perder o tempo. Onde vai que rematei a miña? Porque son a máis rápida e a mellor. Como che deu por facer unha casa de ladrillo? Eu fixen unha de palla e xa está rematada. E ti a perder o tempo poñendo ladrillos. Ui, Pero de súpeto achegas un lobo forte, feroz e malvado que trae a intención todiña de papar os nosos amigos dun só bocado. Cando se decatan, o lobo xa está moi preto e saen a correr berrando: "O lobo! O lobo!" Entón cada quen foise meter na súa casa e así sálvanse polos pelos. Pero o lobo ten unha fame negra e decide ir á casa de Rita. Estou esfameado. Vou chapar o porquiño que está nesta casa. Na miña casa non das entrada. Errache boa. Vouche demostrar como soprando e bufando che tombo a casa. Fuxú! O lobo soprou moi forte e a casa saíu a voar polo aire. Rita, con medo de que o lobo a fose papar, sae a correr e métese na casa de madeira.
pero o lobo feroz vaille detrás. Saíde da casa que vos vou rillar. De sair nada. Esta casa é moi sólida e non vas dar entrado nela. Quen vos dera? Soprarei e bufarei, e esta casa tamén derrubarei. O lobo feroz sopra e bufa. A casa treme, pero segue no sitio. Volve a soprar e a casa sae a voar polo aire. Rita e Milo asústanse e botan a correr para a casa de Olga. Pero o lobo perségueos. Saíde da casa que tamén vola vou tombar dun sopro. Esta non a vas dar tombado. Enganaste, don lobo. Xa quixeras ti, vas ver agora. O lobo soprou e bufou, mais a casa non tombou. Non ves, don lobo? Esta casa non se tomba. O lobo proba outra vez, pero a casa nin se move. Entón sobe ao tellado para intentar entrar pola cheminea. Pero os tres porquiños fan o lume na lareira e cando o lobo chega abaixo, queima o cu e sae a fume de carón. Queimei o cu! Queimei o cu! Por fin os porquiños están a salvo e o lobo feroz nunca máis os volve molestar. E acabou o conto.